Son Teresa Casal García, son abogada de profesión, fun durante moitos anos secretaria xeral do Centro da UNAIF de Pontevedra e estuve no Concello de Pontevedra como tenente de alcalde durante 2 mandatos, 2003 a 2011. Precisamente levo xa 8 anos fora da política activa e si volvín nestes momentos e con Marea é precisamente porque aquí atopei un grupo de xente interesada de verdad por Pontevedra e pola xente de Pontevedra, non? Porque eu penso que na miña experiencia de coalición co Bloque de goberno durante esos anos sempre botei en falta que aquí a cidade a temos preciosa, que sempre se fixeron moitas obras, eu tamén fixen moitas, e que sempre participamos ou colaboramos moito para sacar a Pontevedra adiante, pero eu penso que nos olvidamos, nos esquecemos, ou se esqueceron, máis ben eles, os do BNG, de atender o máis importante que temos en Pontevedra, que somos todos nós, as persoas, os problemas das persoas. Eu recibía todos os mércores a xente que quería falar comigo e as queixas eran, ás veces para min tamén, pero a maioría das veces era para a outra parte do equipo de goberno. Non tiñan quen lles escoitara, polo menos. Polo tanto, eu penso que séntome a gusto na Marea Pontevedra porque son persoas que sí pensan neso. E por outra banda, para que queremos facer? Pois precisamente, non sei se a palabra estará bendita, pero humanizar a labor do goberno. Eu penso que é importantísimo, porque Pontevedra é unha cidade que está a recibir moitos premios, do cual todos nos sentimos moi orgullosos, pero que beneficio reciben desto a xente que está pechando os seus comercios porque non hai a suficiente liquidez nas bolsas dos pontevedreses para poder mercar? Que está pasando coa xente que non pode nin siquiera empezar a súa vida e ter fillos? Pontevedra, como en toda España, está perdendo poboación. Quen se atreve a formar unha familia e ter fillos hoxe en día coas expectativas laborais que temos, co empleo precario total e que non dá ningunha seguridade? Pois para iso estamos os de Marea, para iso eu me metín en Marea. Non sei se fixen un dato